E temos que falar de música para disfrutar da música en directo do Bo Rock and Roll, pois mellor ir sobre seguro e todos os xoves encargamoslle a noso experto particular a Fernando San Pedro que nos dea boas recomendacións sempre todo no nome do rock and roll. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, pois sí, aquí estamos xa unha semaniña máis, temos estes días, temos donde elegir, hai cousiñas, non é igual non confluyen todas no mismo día como o sábado pasado, que foi Sí, unha locura, sí, se sí. recordades. Sí. Pero bueno, este sábado confluyen aí un par de cousas, e xa non me meto en terreos máis pantanosos, como, claro, a ver, que aquí falamos de música e de rock and roll, non falamos non, home, pero, a ver, que seguro que son que os que máis xente van a meter, viva Suecia, que creo que están no Coliseo, bueno, pois que viva Suecia, que viva Pero haberá moita xente Dinamarca, haberá moita xente que claro, lle claro, guste. Dinamarca, e Finlandia, E todos os Noruega, países do norte de Europa. efectivamente, que vivan todos. Xa por norma xeral, mira, creo que a última banda que levaba un nombre de cidade que me gostou debeu ser Boston. Está celebrando o seu 50 aniversario. E había outra desa época, Kansas, que tamén a mí me gustaba, por Sí, lo menos. sí, tamén, que é maravillosa. Non, sí, Chicago, Es verdad, Alabama, incluso América. América, sí, é verdad. Alabama A non ver, me dou conta de Alabama, pero América sí. sí, pues tamén. E de telos escoitado. Sí. Sí, hombre, bueno, pues hai unha serie de bandas que E aquí en con España hai nombres grupos así? Non hai grupos que chamen España ou Galicia no, ou Castela e León? había, no, É que pero quedaría Castela raro, León non? estaría ben. No, hai Viva Suecia, Viva Belgrado, Arde Bogotá, o sea que aquí tiramos para fora. Non poden poñer Viva Cuenca. No. Pero a ver, en todo caso, vamos a centrarnos. Non temos así grupos en España que leven nome de ciudad, polo menos española, ¿no? Ou de pobo, No, o a que ver, sei, Villarrobledo del Castillo, non? É que sería pouco no, comercial tampouco, non? Peñaranda de Bracamonte, pues Por non. exemplo, non? Pero tampouco Saludos de tampouco con Peñaranda. ningunha cidade así importante. Non caigo eu, Eu non me dou conta tampouco. É curioso, porque decías ti Chicago, non? América, nomes de grupos, además míticos a miran de parte deles, Sí. non? Bueno, pues é curioso. Bueno, feita esta reflexión, que hoxe estamos moi reflexivos, vamos a centrarnos nos concertos, por favor. Por onde empezamos esta semana, as recomendacións? Bueno, pois imos empezar mañá venres, imos arrancar pois dando unha voltiña aí hasta Ferrol, mismamente, non? Por exemplo, que nos queda cerquiña, aquí a media hora de camiño, para ir a Sala Urania, o que era a antigua Sala Super 8, máis antiguamente todavía a Run Run, e agora, pois, coa nova xerencia, xa dende fai 2 anos, máis ou menos, pois a Sala Urania, e aí nos chega por primeira vez a Galicia, bueno, que están realizando xa dende a semana pasada a súa primeira xira española, un xoven trío británico que responde ao nome de Learhaven, millor dito, bueno, tres rapaces, formato power trio para un conglomerado de rock 70s, de hard rock, millor dito, onda Led Zeppelin por bandeira, pero cun sonido pois máis actual, máis contemporáneo, pois como que poden practicar bandas como Rival Songs, por exemplo, que por decir unha das referentes, non, así de ese movimento retro 70s que tan agradecido é sempre, non? Cando se fai ben. Entón, pois, estes rapaces están, bueno, teñen solo un disco no mercado, e xa digo, a súa primeira xira española, que, bueno, os comenzos sempre son duros, están empezando dende abaixo, pateándose as alas, con maior ou menor afluencia, dependendo das cidades, pero, bueno, botadedes unha escoitada e inmediatamente quereredes ir a velos, porque, vamos, soan de maravilla, teñen esa chispa, non? Ademais de
da xuventude, ou podedes ver algún vídeo tamén xa hai destes días de algunha outra cidade. E bueno, pois mañá temos a sorte de que recalen en Ferrol. Aló nos acercaremos a ver, a descubrir, ¿no? Que tamén é bonito sempre de descubrir unha nova banda. E non solen fallar, este tipo de bandas, por moi claro, eu entendo que moita xente diga que non nos coñezo, bueno, pues invirte 10 minutos da tua vida, ves un YouTube ou escoitas un par de cancións en Spotify e xa te van entrar as ganas, se te gusta o rock, claro, en formato hard rock setenteiro tamén. Si te gusta ese palo, vas correndo a ver, por exemplo, pues a estes Lil Haven, ¿no? Ou que simplemente te fías das nosas recomendacións ou de calquer outro amigo que os viu en outra cidade ou polas redes sociais, o que queiras. Vale, te fías. Non vas quedar defraudado. É que este tipo de bandas nunca decepcionan. Nunca. Poderán gustar máis, poderán gustar menos, poderán dar un concerto inolvidable ou un simplemente correcto. Pero nunca decepcionan. Entón, pois, é sempre unha boa inversión de tempo acercarse a ver este tipo de concertos pequenos, de sala, non? Porque sempre os resultados son excelentes. Que parece que, bueno, logo hai bandas que chegan ao máis alto e outras, pois, que quedan no camiño, desgraciadamente, pero no altar non hai sitio para todos. Entón, pois, cando veremos a ver que pasa con estes rapaces, Lil Haven, quen sabe si dentro de 5 anos non están enchendo pabellós. E sempre poderás decir aquelo de pois eu os vin en Ferrol cando empezaban. Sí, eso é certo, sí. Estábamos, o ya que me equivoque, pero estábamos 15 personas. Xa ten ocurrido de concertos, bueno, de 7, de 2. Eu sempre conto o caso de un amigo meu de Granada que foi a ver unha banda que tocara aquí tamén fai anos, ahora xa non existe. Son o perfecto exemplo do que acabo de contar, non? De que prometen moito, pero chega un momento que teñen que ganarse a vida e non poden dedicar todo o seu tempo a pelexar, non? Por chegar a algo grande no mundo da música. Aínda que teñan o talento e a habilidade suficiente para facer bons discos e boas cancións, pero con eso non sirve. Se non tes un marketing detrás, como os Mindundis de Viva Suecia e Ar de Bogotá, pues evidentemente non vas chegar a nada. Bueno, pois poño este exemplo de Deans, a banda irlandesa, na que máis tres irmáns, e outro membro. Bueno, pois tocaran aquí na xa desaparecida, tamén tristemente, en Baba Bar, ali na calle Pérez Cepeda. Tocaron aquí na Coruña, pero en Granada, o seu concerto de Granada, pois só apareceu unha persoa para presenciar o concerto. E non era familiar ni nada, non? Non, un asistente, non houve máis, os camareiros, o personal da sala. Entón, pois, claro, así, un pouco cortado, non? Dice, bueno, pois nada, non toqueis, eu me voy, me tomo algo e me voy, non pasa nada, tal. Dice, no, que vamos a hacer el concierto. 2 horas le tocaron. Caramba. 2 horas. Pero que claro, é que hai que facelo. Hai unha máxima nesto do rock que dice que hai que facelo millor diante de 5 personas que de 5.000. Porque as 5.000 se dispersan a maioría sempre os convences cos ocorridos trucos escénicos. Además se supoñen que están ali porque lles gusta a tua música. Bueno, outros moitos por posturear, pero bueno, mentras paguen a entrada son benvidos. Non molesten demasiado. Pero para 5 que han ido a verte igual sin coñecer a banda, pois a esos son os que tens que darlles unha experiencia inolvidable. Pois mira,
é un bo exemplo de como funcionan así a veces as cousas, non? E tamén é un bo exemplo, é unha boa reflexión para, bueno, pues cando nos gusta, evidentemente, se nos gusta a música en directo, pues darlle oportunidade a grupos Claro. que por que non, pues poden chegar, porque senón xa dar a oportunidade de ir a un concerto en directo xa é dar a oportunidade a grupos que de outra maneira ao mellor pues non poden desenvolverse. Bueno, se trata de que haxa novas propostas. Bueno, pues xa temos unha recomendación. Xa temos unha, Hasta 4. Bueno, vale. Bueno, e son todas así igual de recomendables, igual de atractivas? Sí. Mira, para o sábado temos doblete, porque no Garufa vaise presentar a banda coruñesa Mar de Fondo, vai presentar o seu novo disco, le llamaban Rock and Roll, que conta ademais coa incorporación xa definitiva á banda dun colaborador, bueno, un guitarrista que xa colaboraba con eles eventualmente, pero ahora xa é membro de facto da banda, que tamén, bueno, guitarrista ferrolano que vive aquí en Coruña, Carlos Campoy, vello coñecido desta casa e do Celticum. Bueno, un dos guitarristas máis sobresalientes, non, que temos por Galicia, pois agora tamén é membro de Mar de Fondo. Moitos coñeceredes a Mar de Fondo pola canción O himno oficioso do Deportivo 1906, se chama a canción, bueno, está o vídeo por aí que soa en Riazor moitísimas veces, non sei se en todos os partidos, non asisto, pero bueno, me consta que máis de unha vez que soar ali, non? Non é o rock do Deportivo, a de Gandhi, que esa, digamos que sería oficial, bueno, pues esta sería a segunda, a oficiosa, 1906, non? Que non é pola cervexa, que é polo ano de fundación non é publicidade do Real Clube Deportivo. Bueno, pois Mar de Fondo, Jesús Suárez, o seu cantante, o seu frontman, pois é o autor da canción. E agora, pois, xa digo, teñen novo disco, pero se non tedes a entrada, pois malamente, vedes ter que esperar a outra data, porque está o papel todo agotado. Eso é unha boísima noticia, non? Pois sí, claro que sí, ademais para unha banda local, non? Que teña pois este éxito. Bueno, Jesús é un personaxe cada vez máis coñecido, como actor tamén nunha serie da Galega do ano pasado, se chamaba a serie, que quero recordar como se chamaba, pero non recordo, salía Eva Iglesias tamén, Carlos Blanco, Dando a nota ou algo así se chamaba, era sobre unha coral, nun pequeno pobo unha coral, non? Claro, Jesús, pois, como é cantante tamén, pois, era un dos membros era o invidente, se recordades, bueno, é que ele é invidente, non? Pero era un dos membros de esa coral que dirixía Carlos Blanco. Bueno, non me sai agora como base de datos, por favor. Serie da Galega con Jesús Suárez, que máis quixera, pero Blanco. non atopo. Que máis quixera? Bueno, foi unha serie que pasou bastante desapercebida pola TVG, pero bueno, aí está, non? Bueno, Jesús tamén fai un podcast que se grava en directo, bueno, donde entrevista a diferentes personaxes da cultura e do deporte coruñés, basicamente, que se grava no Centro Comercial 4 Camiños, que se chama As Charlas do Xerión. Se grava, eso xa digo, no Centro Comercial 4 Camiños, logo pues está disponible nas plataformas habituais, non? Tamén se pode asistir en directo. Bueno, pois Mar de Fondo nos traen, le llamaban Rock and Roll, e, bueno, que si desta vez vos quedache sin entrada, pois non vos preocupedes porque prontiño volverán a tocar na cidade. E, Fernando, sí. A coral, así. Simplemente, mira. Simplemente. Decía eu, dando a nota, bueno, algo así era, a coral. Sería un poquinho máis buscado o título, porque é simplemente a coral.
a veces a resposta é o máis sinxelo. É o máis sinxelo, sí, efectivamente. Bueno, pois unha oportunidade tamén para ver un grupo coruñés, dos que ademais pois parece que cala na xente, non? Que cala na afición. Sí, pouquiño a pouco pois vai labrándose unha boa trayectoria. Pero xa digo, claro, se non conseguiche esa entrada, igual a última hora, alguén que falla, aparece algunha venta, bueno, nunca se sabe, non? Se non, pois, eu vos dou unha alternativa, volver a Ferrol, ou ir, se non fuchedes o venres, volver á Sala Urania, porque aí están os vigueses Stone at Pompeii, outra das bandas galegas que xa actuou no Resurrection Fest, por exemplo, unha banda galega de hard rock, tamén das punteiras nese aspecto, non? Unha banda que xa leva uns cantos anos e tamén sacou disco ainda non fai un ano. Tiñan pendente a presentación en Ferrol e a fan este sábado, xa digo, na mesma Sala Urania donde o día anterior estarán os Learhaven, que falábamos ahora fai un momento, pode ser unha opción estupenda se vos quedachedes sin entrada para Mar de Fondo, por exemplo. Bueno, pois é unha alternativa, que se non podemos ir, claro. Claro que sí. E logo, pois, nos queda unha cousiña máis así xa antes de que fagamos o seguinte programa, o próximo mércores. O programa será o xoves, pero o mércores hai un concerto no Mardi Gras de C.M. Wolf and the Backbones. Mande? Como? Dito en cristiano, C.M. Wolf, de Lobo, and the Backbones. Vale, que é isto? Isto é o proxecto solitario, acompañado de unha banda, pero de C.M. Wolf, C.M. Wolf, que é o cantante de Delta Bombers, unha banda de rockabilly, psychobilly, das punteiras, non? Da estea europea. Montouse este proxecto que non se difire moito dos Delta Bombers, pero si incorpora algún elemento máis de country por un lado, máis puncarra por outro, non? Entón, pois, chega por primeira vez aquí a Galiza, na Coruña, no Mardi Gras concretamente, e isto será o mércores que ven. Así, a mitad de semana, pois xa se sabe que un concertiño sempre ven para recargar as pilas, non? E máis, pois, cando é algo así marchoso e animado, de rockabilly, punkabilly e psychobilly, todo o que termina en billy, para botar a correr pola sala e non parar hasta que acabe o concerto. Vai ser moi divertido. É un estilo de música ademais que se presta a elo, non? O rock dos 50, o máis primixenio, o dos tupés, non? E as chupas de cuero, pois sigue vixente todavía, e o gallá sigue por moitos anos máis. C.M. Wolf and the Backbones pois nos van traer á cidade unha boa dose deste rockabilly que non, cada vez se ve menos, a verdade, ou vemos menos por aquí, pero por aí adiante, polo mundo civilizado adiante, aínda hai bastións que manteñen vivo e pateando, non? Así que do pouquiño que chegue aquí, pois temos que aproveitalo, porque senón ainda haberá menos. Así que o que decíamos antes das salas pequenas, de que a banda descoñecida, dade un tiento tamén a C.M. Wolf and the Backbones, e xa veredes como vos entra o formiguillo polo corpo adiante. Non sei se te imagino a ti correndo por toda a sala, como decías hai un momento. No. Tires máis tranquilo de poñerte na esquina en un rinconciño, non? Como a min. Eu procuro ser un espectador, pasar desapercibido. Eu tamén. Eu non salto, nin me meto que agora é o costume, sobre todo me decía xente que vai ao Resurrection, que se meten en unha especie de roda
e te van empurrando no medio de uns a outros, unha cosa moi rara. Dice, e o Sí, pasades ben, dice, pero eso é un pouco violento. Me dice, no, Nah. é como moi amistoso. Digo, caramba, non? Sí. Sí, bueno, hai eso que diste o circle pit, que se chama, hai unha serie de términos Todo está acuñado, denominar. todo ten etiqueta, está claro. Sí, isto é o circle pit. Logo está tamén o mosh pit, que ven sendo o pogo de toda a vida, de chocarse uns contra outros. Sí, tamén existe eso. Sí, home, claro que sí. Non me digas. Sí, home, non só no fútbol, aquí nos concertos tamén se vai ao choque. Pero no choque, fútbol, pero no fútbol te refires non na grada, senón no campo, non? no campo. Porque neste caso os movementos dos que falas son na grada dos concertos, é dicir, a xente que fai esas cosas, en vez de bailar ou saltar, pois fai esas cosas que a mí me un pouco raras. Será que vou maior, Fernando? Será porque isto levou ocurrindo pues, moitísimo décadas atrás, o sea que eu xa cando era máis novo xa tamén me metía neste tipo de saraos. E ti que preferías, o do círculo ou do chocar? O do círculo é como bailar a conga nas bodas. Home, non sei, eu para sair, volver a casa cun esguince, como casi que non, Home, ou con un traumatismo, pois non. Bueno, pero a ver, un esguince o podes facer baixando dunha acera. Sí, pero bueno, o traumatismo craneoencefálico por chocar con outro energúmeno, pois non sei. Ten razón o teu fillo cando di que é todo bastante amistoso, e si que sempre pode haber algún tarao que vaya... No, el me di que sí, que é unha cosa, e eso é normal, me dice, sí, papá. E digo, bueno, vale. A ver, o circle pit, nada, é unha chorrada, é como eso, é como facer a conga nas bodas, nada, eso nada. O pogo, pues bueno, vas aí ao choque, bueno, pues aí, mentre non vayas a dar patadas nin puñetazos, pues ben, eso xa sería falta de tarjeta. Hombro contra hombro, espalda contra espalda, pechito con pechito, ya se sabe, cachete con cachete, ombligo con ombligo. Non sabía eu que eras coñecedor dese tipo de música, dese tipo de estrofas, Eu pensei que huías delas como da peste. Sabes que aquí lle damos. Eres máis ecléctico do que parece. Bueno, algún día contarei a miña experiencia. Todos temos pasado oscuro, non? Sí, nun garito que poñía ese tipo de música. Bueno. A descoñecida historia de Fernando Sampedro. Eso. Que conste que o pasaba moi ben, Bueno, hombre, me pagaban moi ben. Para hacer pechito. No, eu era camarero, no. Bueno. Bueno, non destapemos nada que non debamos. No. Logo destes non sei como chamades, formas de baile. Sí, expresiones corporales. Extremas. Temos a máis brutota sería o Wall of Death. O sea, máis brutota, aínda hai outra máis cafre. Sí. E sería eso? O Wall of Death, o muro da morte. Ui. E que se fai aí? Bueno, eu vos conto. Aí, todo organizado polo grupo dentro do escenario, cantante normalmente, non? Bueno, ten que facer aí de organizador, porque se trata de, por exemplo, pues, poñer, separar as augas, o sea, que a xente, uns se vayan para un lado e outros para o outro, non? Ui. Que quede no medio, pois, un oco grande, pois como se facía nas batallas antiguas. Sí. Que vemos nas películas como Troya, Sí, o Gladiator, sí. Todo isto, non? Bueno, pois unha vez que xa están separados, uns para un lado, outros para outro, en canto o cantante dende o escenario dá a orde, pois a chocar uns con outros como vamos, é que ali que pasa o que teñe que pasar. Ai, mi madre. Ao final é perigoso ir a un concerto de rock. Tens que ir en boa forma, tens que ir a correr. Sí, no, eso é certo, porque si eres un neófito, te metes eu xa non teño edade, máis que edade si teño, o que non teño é corpo xa. Bueno, corpo tes máis que a mí. Sí, pero a ver, que xa
xa non estamos para esas alegrías. Bueno, pero supoño que todas estas cosas son que voluntarias. conste que ata non fai moitos anos o facía, Madre mía. Pero supoño que todo isto é voluntario. Ou te ves claro metido na voráxine. No, claro que é voluntario, non se obliga a ninguén a nada. Sí, pero se estás no medio... Pois estás no medio, procura apartarte. Bueno, señoras e señores, vostedes sigan degustando rock and roll, non se asusten, No, de feito, eu animo a que o proben, porque pode ser algo terapéutico. ¿No? Sí, vas a liberarte, evidentemente. Claro. Bueno. Xa me sí, que é divertido. Como era? Velo tamén é moi divertido. Como era? Wall of Death. Wall of Death. E Circle Pit, vale. Vou tomando nota, vale. Bueno, pois nunca te deitarás sin saber unha cosa máis, o que di o proverbio. Bueno, vamos pechar a sección hoxe. Falabas de algún dos grupos, supoño, dos que falamos en este programa. Que recomendaríamos como disco da semana? Por lo menos para que vayan facendo bo, que vayan escoitando música. Exactamente, bueno, pues creo que lle debemos dar esa honra aos nosos coruñeses, non? A Mar de Fondo, con este flamante le llamaban rock and roll, pois escoitando algo de rock and roll. Pois con Mar de Fondo, pois imos pechar o programa e a semana que ven, se non tivemos que ir ao hospital por meternos en un bolo destos ou algo así, bueno, pois se sobrevivimos, seguimos aquí, Hai que decir que eso non pasa en todos os concertos, ni moitísimo menos. Soe pasar só nos concertos de heavy ou de hardcore. Sí. E sobre todo nos grandes festivales tipo Resurrection Fest. Sí. pero que non morre ninguén, ni ninguén acaba no hospital. Se din que é moi divertido, ademais. Claro que sí. E digo, pero eso, eso é unha cousa divertidísima. E digo, vale, pues moi ben. Pues vale. que sí. Qué curioso. É primitivo. Sí, por chamarlo de alguna maneira, sí. Bueno, oye, pues é outra maneira de expresarse. É volver aos orixes da humanidade. Sí, ao ser humano máis primario. Vale. O estamos poñendo peor. No, pero... Bueno, vostedes disfruten da música. Nos aquí buscamos darlles alternativas e moitas recomendacións da man, pois de quen mellor sabe desto que Fernando Sampedro. Fernando, nos escoitamos a semana que ven. Si, Dios quere, o goberno o permite. Pois que sexa así. Amén. Un saúdo. Unha aperta. Boa fin de...